María José Gómez estivo en Beade para comprobar de primeira man os danos que os incendios ocasionaron nas viñas e lembrar as axudas que están dispoñibles para gandeiros e agricultores por estas perdas. Por un lado, pois esas axudas que poñíamos o día 30 de agosto xa a disposición dos afectados, lembrarlles, non? Pois aos viticultores que poden pedir esas axudas por a perda de produción, por eses viñedos que se viron afectados por o lume ou pola gran temperatura que colleu ese entorno, no caso de que non resultaran queimados, que teñen a opción de pedir por as axudas a perda de produción ata 12.700 euros por hectárea e, por outra banda, poden acollerse á liña de axudas para danos na explotación. Cando falamos de explotacións, pois falamos de explotacións agrogandeiras e forestais. No caso das gandeiras, pois os danos que sufriran materiais en establos, en palleiras ou en maquinaria, pero, por outro lado, as agrícolas ou as vitícolas, como neste caso, pois tamén poden acollerse a esa liña de axudas para repoñer pois eses viñedos que resultaran moi danados. Esta liña de axudas aínda está aberta. Os que non se botaran a perder na súa totalidade serán valorados ao longo do tempo polos técnicos do EVEGA para tomar posibles medidas de ser necesario.